Vou baixar isto un poquinho. Bueno, non tanto. Moi bo día a todas e a todos. Acompáñame Xan Gómez Viñas, que é o programador do Cinema Numax, para presentar o contido dos próximos encontros do Cor das Palabras. Estas xornadas que están programadas para o 17 de outubro, para o 7 e 22 de novembro e o 13 de decembro, non se centra só na narrativa visual do cinema, mergúllanos noutros efectos cinematográficos que lle dan veracidade á historia e levan o nivel emocional de todos os espectadores. A incorporación de efectos sonoros, a grabación a través do método de Jack Foley, o proceso creativo dunha palabra cinematográfica, a reflexión a través dun documental de gran contido social, a creación de imaxes, o son, os temas centrais destas xornadas. Eu convidaría a todas as persoas que lle gustan e disfrutan do cinema que se inscriban nestas xornadas. Un film non só é unha imaxe, non só é a imaxe e o son, é todo un proceso creativo que vai moito máis aló do que nos mostra a pantalla, e canto máis o coñezamos, máis o apreciaremos. Estas xornadas, permitídeme que faga esta reflexión, non son a cor das palabras, son a cor de todo ese proceso creativo do que falaba e que busca, de alguna maneira, provocar o espectador a través de múltiples camiños e temáticas moi traballados, moi estudados, na maioría dos casos que se superpoñen das emocións, da reflexión, da euforia, da tristura, da alegría, porque, como decía, o cinema é algo máis que unha historia, e canto máis coñezamos ese proceso máis valoraremos o labor que hai detrás e máis gozaremos de todo o que estaba vendo. Estas xornadas realmente están aviadas, están reprogramadas porque estaban previstas para un pouquiño antes do principio do confinamento. Estaba todo programado, os viaxes contratados para poder recibir aquí a xente, e ao final houbo que, como en tantas cousas, reprogramar, adiar. Como non queremos renunciar absolutamente a nada, aquí estamos hoxe presentando estas catro actividades e películas que nos van facer, sen dúbida alguna, disfrutar moitísimo. Sen máis, cedolle a palabra a Xan Gómez. Pois nada, moitas gracias a concelleira. Nada, estamos, a verdad, que moi felices, non, de poder presentar aquí esta actividade. Como ben di Mercedes Rosón, estaba programada para, celebrouse un primeiro encontro no mes de febreiro co cineasta e teórico do cinema Paulino Biota, unha actividade que creo que todos os que asistimos guardamos con moito cariño. Efectivamente, había outras programadas que se tiveron que adiar, pero agora, para este último trimestre do ano, temos un ciclo, digamos, creo que bastante intenso e creo que moi suxerente, que nos fai moita ilusión levar a cabo, non? Esta actividade, a Cor das Palabras, este acordo de colaboración co Concello que se desenvolve en Numas, a verdade é que precisamente intenta ser un espacio de proximidade, non? Un lugar de encontro entre os cineastas e o público da sala, é dicir, aquelas persoas aficionadas ao cinema que veñen asiduamente a ver as estreas de cinema de autor en versión original, neste encontro poderán saber máis de cerca cales son os segredos que se agochan por detrás da creación
de unha película ou dun cineasta que podamos admirar. Ese espacio de encontro no cal hai sempre un intercambio, non? É unha parte de coloquio, de debate que sempre deixamos para que poida ser o máis frutífera posible. E tamén nos gusta sempre que sempre temos unha parte de espectadores novos, xente nova que se cadra, en algúns casos poden ser estudantes de cinema ou audiovisual, non sempre, pero que poden ver nestes cineastas un espello, un modelo a veces a seguir de cara aos seus propios procesos creativos. A actividade en sí consta dunha parte de encontro, un poquinho podemos chamarlle de relatorio, no cal que se desenvolve na sala de cinema, no cal cada cineasta ten a posibilidade de acompañar o seu relato, se quere, de fragmentos de vídeo, de diarios de rodaxe, de making of, de fotos, é dicir, o formato ten unha liberdade casi absoluta para o director ou directora. Intentamos sempre vencellalo con algunha estrea, algunha proxección que teña sentido dentro do que é o proceso creativo de cada director ou directora. E antes de sinalar estas 4 citas, comentar que neste deseño do final de ano do programa hai como 2 elementos comuns, creo. O primeiro é algo xa común á nosa actividade e á da Concellería, que é a posta en valor do talento galego. 3 das 4 citas teñen como protagonistas a cineastas ou traballadores do cinema de aquí, da nosa terra, e tamén, como ben decía a concelleira, de poñer en valor determinados oficios, determinados labores do cinema que moitas veces non teñen a visibilidade que merecen, non? Casi sempre cando falamos de creadores, falamos sempre de directores ou directoras e creemos que hai outros oficios que paga a pena coñecer de cerca porque creo que van dar lugar a moitas sorpresas, non? Nese sentido, a vindeira cita para que xa se pode reservar praza, non o dixen, pero o acceso é gratuito ata completar aforo e a reserva faise a través do correo electrónico acordaspalabras@santiagodecompostela.gal. A primeira delas será o sábado 17 de outubro cos creadores galegos Miguel Barbosa e Diego Estau, que son os, digamos, teñen unha empresa que se chama, unha compañía que se chama Sound Troop, na cal fan traballo de Foley. O Foley, que basicamente é a creación sonora para que permite, digamos, na postproducción dunha película, introducir unha serie de efectos. E un traballo bastante fascinante para o cal estes 2 rapaces, que seguramente non sexan moi coñecidos fora do sector, pois son referentes internacionais, non? Teñen traballado para cine, para películas como Julieta de Almodóvar, películas de Paco Plaza, de Alice Rohrwacher, de Nelly Reguera, e viven na nosa cidade e moitas veces seguramente non sabemos o talento que temos cerca, non? A seguinte cita será o sábado 7 de novembro con Lois Patiño, que hoxe está de noticia porque en curtocircuito precisamente faixe unha preestrea de Lúa Vermella, que tamén se vai estrear en Numas e, digamos que acompañarás esta estrea do seu relatorio. A peli que ven de Berlín, ven de gañar en Málaga o premio Zona Cine, creo que non precisa presentación. O domingo 22 de novembro o cineasta murciano Luis López Carrasco, que estrea El año del descubrimiento, unha película, un documental realmente importante a nivel político, de máis de 3 horas de duración, que fala do proceso de desmantelamento industrial e de reconversión naval, en este caso en Cartaxena, nos anos 90, pero creo que atopa moitísima paralelismo coa nosa realidade, non? Creo que en casos como de Ferrolterra ou de Vigo, pois atoparán moito interés, que ven de gañar en Cinema do Real, en Rotterdam, vai agora a Sevilla, en fin, outra película de referencia absoluta. E rematamos o domingo 13 de decembro con Lucía Catoira Pan, non? Aquí tamén nos fai moita ilusión porque esta rapaza é unha directora de fotografía, responsable da imaxe de moitas das principais películas do novo cinema galego, de Trote, de Dogs, de Matria, de Eroski Paraíso, gañadora de 2 premios Mestre Mateo, e ademais fainos, como nos parece especialmente relevante, nun oficio habitualmente tan masculinizado que unha muller pois destaque tanto e que nesta aula pois saberemos moito máis de realmente que a dirección de fotografía e cales son os segredos que se agochan detrás deste traballo tan importante na creación dun filme. En principio nada máis. Estamos moi contentos de continuar con esta colaboración. Damos as grazas á Concellería e non sei se alguén ten algunha dúbida ou algunha concreción.
En todo caso, eso, confluye ademais con esta semana, estes 10 días de curtocircuito, vos entrades, cando remata curtocircuito, despois virá Cine Europa, a Mal inmediatamente, a semana próxima, bueno, que Compostela é unha cidade de cine tamén. Eu quero felicitar a Numax, outro día aquí presentando a SELIC, falábamos de que as librerías, xa falou no seu perfil tamén de librería, cinema, pero sobre todo lugar de encontro, non, da cidadanía para disfrutar de todo o que ofrecedes, que ao final estes espazos se converten nestes momentos tan complicados, pois nos lugares de relación e socialización importantes, pacíficos absolutamente, sobre todo e por enriba de todo moi seguros, non? Entón que son lugares felices, non? Ao final estamos xerando ca cultura lugares de moita confianza e de disfrute e felicidade para a xente, non? Entón agradecerlle ese bo facer, esa empresa que tanto enriqueceu a vida cultural e social de Compostela, non? Muchas gracias. Pois nada máis. Muy bien. E sobre todo que tamén a través de todo isto falabas ti de eso, dos